A continuación vai vostede ver dúas veces seguidas unha reportaxe sobre un museo. Tome as notas que precise. Ola, boas tardes. Non todos os días nace un museo, por iso Miraxes está hoxe no Museo do Mar de Galicia, en Vigo, dende onde faremos o programa. Esta antiga conserveira de Alcabre alberga agora vestixios da milenaria cultura mariñeira de Galicia. Acompañádenos neste paseo polos seus fondos. Non era certo que aquí rematase o mundo, pero sí que ao pé deste mar naceu a nosa cultura, en asentamentos como este que se remontan ao século VIII a.C. Sobre este castro levántase hoxe o Museo do Mar de Galicia, unha homenaxe necesaria á nosa cultura mariñeira. O que sí é certo é que no plano cultural do mar se teñen feito moitísimas actividades. Eu creo que o único que faltaba era a posibilidade de coordinalas. E, sobre todo, entender o que é o patrimonio cultural galego vinculado ao mar de xeito global. A mostra permanente componse de 400 pezas, das máis de 2000 que xa atesoura o museo. É toda unha viaxe pola nosa historia e remóntanos a orixe de actividades como a da acuicultura. As bateas iniciais que hubo en Galicia, que chegaron a volta dos anos 50, aproveitaron o que era o casco dun buque, sobre o cal se facía un engrellado de madeira, e do que se penduraban todo o que eran as cordas. Toda unha revolución foi a chegada dos cataláns na segunda metade do 18. Trouxeron artes de pesca, prensas de salga como esta e unha industria conserveira que mudou a nosa economía. As mulleres entraron nas factorías e os peiraos convertéronse no foco dinamizador das vilas. Para a pesca da sardiña, sobre todo a sardiña que iba para as conservas, se estableceu unha medida, a medida que temos aquí neste caixón. E os caixóns de medida era o típico que había en todos os portos, sobre todo en Vigo, porque era a vila sardiñeira e conserveira por excelencia. E unha cousa tirou pola outra. Os barcos tiñan que chegar máis lonxe e máis rápido. Isto dou pé ás empresas de construción naval. O motor de vapor aplícase aos barcos de pesca e a tecnoloxía entra tamén nas lonxas. Na do Berbés, en Vigo, empregábase este mecanismo para poxa a baixa. Os compradores dende os seus asentos interrompían a rula premendo un botón. No Museo do Mar tamén hai espazo para a ciencia. Aquí poderemos entender como funcionan as correntes mariñas ou como son os fondos das nosas rías. No acuario tentan reproducir diferentes hábitats mariños, o dos portos, o das bateas e o dos cantís. Pro futuro, o museo quere implicar a poboación. Comezaron xa a visitar as confrarías do país para recompilar fotografías. Pois nós o que faremos será unha digitalización, lle devolvemos o original ao seu dono e tamén lle damos unha copia digital. Todas as fotografías, aparte do que é o sentimento propio que ten, sempre ten unha componente importante etnográfica. Tradicións como a dos gameleiros da Guarda que a bordo non asubiaban, nin falaban de curas ou raposos por ser de malagoiro, e que o mar provoca ensoñacións, como a que tivo Antonio Sanjurjo en 1898. Pretendía gañar a guerra de Cuba con este submarino, sin graduras da imaginación. Este museo foi antes unha conserveira. O matadoiro municipal é un depósito de automóviles. Os arquitectos Aldo Rossi e César Portela rescataron para a cultura do mar estas bellas naves industriais e recuperaron para a cidade un recanto de costa case esquecido polos vigueses, a Punta do Muiño. Non queríamos que fora un cementerio da memoria, non queríamos que fora un museo vivo, non? O sea, que o principal protagonista, dado que está na beira do mar, fora o mar, non? Esa foi a esencia que tentou trasladar César Portela a Punta do Muiño, un recanto da ría de Vigo no barrio de Alcabre, hoxe convertido no Museo do Mar de Galicia. E fala en plural porque este museo foi proxectado inicialmente xunto ao arquitecto italiano xa afinado Aldo Rossi. César Portela pasea por un museo que foi reinventado respectando unha construción xa preexistente. E que tiña un pouco que ver co mar, porque originariamente isto foi unha conserveira, non? Con esta chimenea. Despois foi un matadoiro municipal, despois foi un depósito de coches abandonados, pero xa había esta tipoloxía de naves, non? Que é moi característica das Rías Baixas, non?
Unha pasarela comunica as naves que se rehabilitaron coas de nova construción, e aí é onde están hoxe os contidos do museo, un percorrido pola cultura do mar nun espazo mellorado. É unha estructura metálica que nos permite que haxa moita máis flexibilidade en todo o espacio do museo. E iso permitiu, andando o tempo, porque ao principio non había programa museístico, montar todo este programa da exposición permanente de temas vencellados ao mar. E de dentro para fora o museo respira no seu perímetro grazas aos patios, espazos para a contemplación da paisaxe polas fiestras que abriu cara ao mar o arquitecto. Estes muros tiñan un doble significado. Primeiro, amparar un pouco das inclemencias do tempo e despois, ao practicar estes ocos, permitir un pouco enmarcar estas escenas, ¿no?, como as que estamos vendo aquí, ¿no?, que nos permitía un pouco casi contar aquí, sin salir deste patio, o mundo do mar. Un pequeno acuario recrea un fondo mariño con especies moi familiares. E de novo, fora, o Museo do Mar convértese nun porto natural, co seu dique e co seu faro. Mentres, o abeiro do Mar de Vigo, os mariñeiros traballan ao pé do museo. Ola, boas tardes. Non todos os días nace un museo, por iso Miraxes está hoxe no Museo do Mar de Galicia, en Vigo, dende onde faremos o programa. Esta antiga conserveira de Alcabre alberga agora vestixios da milenaria cultura mariñeira de Galicia. Acompañádenos neste paseo polos seus fondos. Non era certo que aquí rematase o mundo, pero sí que ao pé deste mar naceu a nosa cultura, en asentamentos como este que se remontan ao século VIII a.C. Sobre este castro levántase hoxe o Museo do Mar de Galicia, unha homenaxe necesaria á nosa cultura mariñeira. O que sí é certo é que no plano cultural do mar se teñen feito moitísimas actividades. Eu creo que o único que faltaba era a posibilidade de coordinalas. E, sobre todo, entender o que é o patrimonio cultural galego vinculado ao mar de xeito global. A mostra permanente componse de 400 pezas, das máis de 2000 que xa atesoura o museo, e toda unha viaxe pola nosa historia e remóntanos a orixe de actividades como a da acuicultura. As bateas iniciais que hubo en Galicia, que chegaron a volta dos anos 50, aproveitaron o que era o casco dun buque, sobre o cal se facía un engrellado de madeira, e do que se penduraban todo o que eran as cordas. Toda unha revolución foi a chegada dos cataláns na segunda metade do 18. Trouxeron artes de pesca, prensas de salga como esta e unha industria conserveira que mudou a nosa economía. As mulleres entraron nas factorías e os peiraos convertéronse no foco dinamizador das vilas. Para a pesca da sardiña, sobre todo a sardiña que iba para as conservas, se estableceu unha medida, a medida que temos aquí neste caixón. E os caixóns de medida era o típico que había en todos os portos, sobre todo en Vigo, porque era a vila sardiñeira e conserveira por excelencia. E unha cousa tirou pola outra. Os barcos tiñan que chegar máis lonxe e máis rápido. Isto dou pé ás empresas de construción naval. O motor de vapor aplícase aos barcos de pesca e a tecnoloxía entra tamén nas lonxas. Na do Berbés, en Vigo, empregábase este mecanismo para poxa a baixa. Os compradores dende os seus asentos interrompían a rula premendo un botón. No Museo do Mar tamén hai espazo para a ciencia. Aquí poderemos entender como funcionan as correntes mariñas ou como son os fondos das nosas rías. No acuario tentan reproducir diferentes hábitats mariños, o dos portos, o das bateas e o dos cantís. Pro futuro, o museo quere implicar a poboación. Comezaron xa a visitar as confrarías do país para recompilar fotografías. Pois nós o que faremos será unha digitalización, lle devolvemos o orixinal ao seu dono e tamén lle damos unha copia digital. Todas as fotografías, aparte do que é o sentimento propio que ten, sempre ten unha componente importante etnográfica.
Tradicións como a dos gameleiros da Guarda que a bordo non asubiaban nin falaban de curas ou raposos por ser de malagoiro e que o mar provoca ensoñacións como a que tivo Antonio Sanjurjo en 1898. Pretendía gañar a guerra de Cuba con este submarino, sin graduras da imaginación. Este museo foi antes unha conserveira. O matadoiro municipal é un depósito de automóviles. Os arquitectos Aldo Rossi e César Portela rescataron para a cultura do mar estas bellas naves industriais e recuperaron para a cidade un recanto de costa case esquecido polos vigueses, a Punta do Muiño. Non queríamos que fora un cementerio da memoria, non queríamos que fora un museo vivo, non? O sea, que o principal protagonista, dado que está na beira do mar, fora o mar, non? Esa foi a esencia que tentou trasladar César Portela a Punta do Muiño, un recanto da ría de Vigo no barrio de Alcabre, hoxe convertido no Museo do Mar de Galicia. E fala en plural porque este museo foi proxectado inicialmente xunto ao arquitecto italiano xa afinado Aldo Rossi. César Portela pasea por un museo que foi reinventado respectando unha construción xa preexistente. E que tiña un pouco que ver co mar, porque originariamente isto foi unha conserveira, non? Con esta chimenea. Despois foi un matadoiro municipal, despois foi un depósito de coches abandonados, pero sabía esta tipoloxía de naves, non? Que é moi característica das Rías Baixas, non? Unha pasarela comunica as naves que se rehabilitaron coas de nova construción e aí é onde están hoxe os contidos do museo, un percorrido pola cultura do mar nun espazo mellorado. É unha estrutura metálica que nos permite que haxa moita máis flexibilidade en todo o espacio do museo. E iso permitiu, andando o tempo, porque ao principio non había programa museístico, montar todo este programa da exposición permanente de temas vencellados ao mar. E de dentro para fora o museo respira no seu perímetro grazas aos patios, espazos para a contemplación da paisaxe polas fiestras que abriu cara ao mar o arquitecto. Estes muros tiñan un doble significado. Primeiro, amparar un pouco das inclemencias do tempo e despois, ao practicar estes ocos, permitir un pouco enmarcar estas escenas, ¿no? Como as que estamos vendo aquí, ¿no? Que nos permitía un pouco casi contar aquí, sin salir deste patio, o mundo do mar. Un pequeno acuario recrea un fondo mariño con especies moi familiares. E de novo, fora, o Museo do Mar convértese nun porto natural, co seu dique e co seu faro. Mentres, o abeiro do Mar de Vigo, os mariñeiros traballan ao pé do museo.